Bos días, galegos, galegas e xente do mundo. Bos días por dicir algo. Vou-vos trasladar aquí un problema que temos aquí na Caniza. Un problema grave. Un problema que levamos máis de 2 meses e medio sin agua aquí no pueblo. Eu, mira, dos tres, estame caindo a barba. Non podo depilar as ingles, ando fatal, ando queimado. Está toda a xente revolucionada aquí no pueblo, que non pode ser 2 meses sin agua nun pueblo. Parece que estamos no tercer mundo. Falan co alcalde, o alcalde non dá solución ao asunto. Unha semana sin agua podemos estar por un problema, pero 2 meses e medio sin agua, que parece que estamos na época, antiguamente ainda era mellor que agora, penso aquí na Caniza. Estou indignado. Hoxe xa vos vou ensinar en directo eu a agua, como mellor se temos sorte esta é agua. A ver se me podo lavar. Mira para aquí, como teña luz, mira. Mi jota de agua, mira aí, presidente. Mira aí como teño luz, mira aí o cuchillo, mira aí. 2 meses e medio sin lavar. Vos diredes, es un puerco. Non son puerco ningún, non hai agua. Non hai agua no pueblo. E que damos o mensaje ao alcalde, e o alcalde non nos fai nin caso. Nin veu falar cos veciños. Somos unha man de veciños afectados. Nin tuvo valor de vir falar con nós, a dicirnos, explicarnos o problema, e aunque sea, encher o tanque cunha motobomba de agua e traer agua por menos para ducharnos. Para beber se dá igual, pero por menos para ducharnos as necesidades, que estamos no tercer mundo, parece. E non me quero meter porque pensan que temos políticos. É mentira, porque xa vos teño dito que é todo a mesma moneda con diferente cara. O importante é que o alcalde sea boa persona, pero xa vexo, xa vedes, mira como está todo, mira. Quero pôr roupa para lavar, mira aquí, a lavadora. Non teño nin roupa para lavar, parece que estamos no tercer mundo, por Dios. Que pasa isto na Caniza, a época que estamos, non teño nin roupa para pôr. Isto é unha tristura. E a agua é un ben de primeira necesidade. E non habrá un peso, pero aí hai moitos políticos cobrando. Cobrando e ben cobrando, e nós vivindo así, nesta penuria. Eu, porque estou acostumbrado, en a miña época vivín nestes tempos, eu xa me cheguei a lavar cun caldeiro. Laveime, quentaba agua nunha tarteira e laveime así. Isto quero transmitido para toda España, por iso non vou quitarlo, eu quitavo, pero para que non se metan comigo, vale? Mira aí, hai que lavarse así aquí na Caniza ahora. Aquí na Caniza estamos pasando un momento que hai que lavarse así. E non podes botar moita, porque se botas moita, queda sin agua. Entón, temos un caciño e vai botando pouquinho a pouco, é a penuria que estamos aí. Así, vivindo. Xamón lagarto, é así, a vida. Así como está pondo a Caniza ahora. Estes políticos que temos aquí non miran por nós. Estes non lhe interesa nada. Estes non lhe interesa nada ao vecino. Non nos veñen ni visitar. Pero se nos virán visitar ahora cando señan as eleccións, vienen pola casa a casa. Pero mira se veñen para ver este problema, casiña a casiña, a ver se necesitamos algo. Non, non. Nós vamos a vivir para a ciudad. E vimos aquí a cobrar. E os veciños, cada un que se busca a vida. Para que queremos políticos? Ai, meu Dios. Na vida, pensei vivir isto, na vida. Habrá que traballar, porque tamén tenemos que pagar os impuestos, porque a agua van a cobrar igual aunque non haxa, porque no rural non van o recibo de agua igual. Moi ben, moi ben. Está todo ben, está todo ben. Ai, Dios mío, como está a Caniza, por Dios. Como sigamos con estes políticos, a Caniza arruínase, vai a pique. Que cheiro.